Veña, intentarei ser breve. O primeiro, aproveitad a vida. Un día está xogando a Play 3 tranquilamente e logo 10 anos máis tarde, pois xa non valen os DLC do Beatles Rock Band e peta o xogo. Así que, punto para o formato físico. Pois remato o ano, xe que queremos facer balance un pouco do que foi este ano para nós, para Recuncho, e tamén de paso se que desde xa unha impresión, aparte de felicitar o ano, pois adiante. Así que, se non queres aguantar turra, ten bo ano 2022, espero que este fose o máis potable posible, e os restos que quedades, pois aquí ven, unha turra un ratiño de o que foi a canle e o que virá no ano que ven. Para min este ano no Recuncho, pois ten dúas partes, digamos, ten a parte ata xullo, ata o parón de verán, e despois o que está sendo esta última parte, que é bastante complicada de encaixar. Pois a primeira xa sabedes, máis ou menos, intentamos seguir a liña do que estábamos a facer ao comezo do proxecto, nos últimos meses de 2020, que foi intentar, pois, cubrir todo tipo de temáticas e as que quedan, todo tipo de formatos na canle. Isto pasou por facer reaccións de bandas sonoras, que a verdade que eu creo que foi unha cousa que funcionou bastante ben. Primeiro, porque vos participáchedes, e logo porque entendo que unha boa parte de vos entendeu como unha cousa interesante o que estaba comentando, así que graciñas, porque dentro do que cabe tamén foi do máis sinxelo de levar a cabo, e ainda que non ten o curro que ten, por exemplo, os vídeos análises que vedes do Cousas facendo de tan xoeiras, pois entendo que sempre, por menos, intentaba ter algún pequeno detalle de que non fose simplemente reaccionando en plan, ai, que bonito, ai, que tal, senón, pois eso, intentar meter a parte máis didáctica de cada un dos temas que me propoñades. E logo, polo demais, pois moito top, moito ranking, moito xogo interesante, e logo no Twitch, pois xa sabedes, empezamos a probar estas partidas con vos, que a verdade que funcionou bastante ben, sobre todo como punto de encontro tamén para outra xente que está na casa, metes a xogar, pois outra maneira de consumir Twitch, máis interactiva e que tamén ben. Pero estamos no YouTube, porque tamén, se tedes un oquiño queredes comentar nos comentarios, cantos de vos que estades, que vedes isto normalmente no YouTube, estades no Twitch, porque non estou seguro de ata que punto. Sei que hai xente que me di, no, só te vexo no Twitch, alguna xente que só me ve no YouTube, logo polo Twitter, redes e demais, pero interésame saber un pouco quenes de vos que estades vendo isto tamén consumide Recuncho en algunha das outras redes, en cal, así que se tedes aí un minutiño para escribirme, perfecto. E polo demais, cal foi un pouco o objetivo deste primeira parte do ano? Neste comezo priorizamos un pouco máis a cantidade antes de que, non diría calidade, porque igual tampouco sei unha cousa máis interesante, pero si o de pararse en algúns detalles, e que hai veces que a edición pódese darlle unha pensada con máis calma. Entón, nese caso, entendimos que era necesario que houvese máis contido, que podese haber máis contido máis diverso e que podese interesar a máis xente para que pasase un pouco a ver todo o que intentamos facer aquí no Recuncho. Dito isto, levounos a segunda parte do ano, despois do parón de verán, o que se coñece como a pretempada. Básicamente porque non rematamos de arrancar, sí que estivemos ponendo algún vídeo, o primeiro así de pretempada sería pois ese análise da peli de Free Guy, pero logo xa o que tivemos foron cousas un pouco máis fora do Recuncho, como ben sabes, esa colaboración que tivemos co Museo do Videoxogo, grande Museo do Videoxogo, de música e videoxogos, que nos levou en dúas ocasións ata a zona de Vigo e Cangas, e con quen tamén colaboramos para un dos poucos vídeos que tivemos esta segunda parte do ano, que foi de Mulleres detrás do Videoxogos con Luz Castro, que neste caso pois non deixamos de ser un pouco máis outro altavoz ou darlle un outro xiro a cousas que xa estaban facendo, por exemplo, desde a Universidade da Coruña e do propio Museo do Videoxogo e, bueno, Luz Castro, que xa sabemos que Luz Castro é moita Luz Castro. E a verdade é que despois diso só temos 5 vídeos máis, 2 deles son extractos de Twitch, unha cousa rápida que fixemos co nova tempada Fall Guys e outro foi esa entrevista tamén, que é unha cousa de liñas que queremos seguir facendo este curso que vai entrar, para non ser, claro, estamos en pretempada, isto ainda vai comezar o curso. Dicía o análise do Superbodo en GP falando co propio desenvolvedor do xogo. Isto é un pouco unha liña que queremos seguir porque tamén creo que é unha cousa un pouco e que non estamos vendo tan acotío, sobre todo a nivel galego. E logo levounos a pretempada xa esa tolemia que foi o documental, que a verdade é que super agradecido ca acollida, e a verdade é que tamén cousas o que fai o fútbol, porque a verdade é que creo que un 50% das agora mesmo ten 1760 reproduccións que ten agora, creo que a metade son debidas a que apareceu nun medio online en Rezor.org, empezaron os xereiros do fútbol, e vos dicir que incluso o donde está mellor funcionando no TikTok. No TikTok agora está por enriba das 15.000 reproduccións, sumando os extractos que imos sacando do documental. O do TikTok tamén, outra cousa, que daba un peso, pero a verdade é que está funcionando ben, e aparte estamos chegando outra serie de xente, neste caso bastante castelán falante, case nunca agresivo, case nunca hostil, sempre un deste, ai, si lo hicieses en inglés ou en español, ese o fago en galego, igual aprendes un idioma.
No, pero en fin, que moi contentas coa acollida, sobre todo iso en redes, en Twitter, en TikTok tamén está sendo unha pasada. Pero xa vos digo, segunda parte foi un ano un pouco raro, porque tamén estivemos nunhas cousas do Carballo Interplay, estivemos no Culturgal, deron nos calzóns desta marca. Klein Klein. Mandáronnos este regalo que ainda o temos que probar. Sí que imos recopilar algúns mellores momentos do ano, pero será na vindeira semana. Por exemplo, de Tanxoeiras temos a exclusiva que temos o único unplug das Tanxoeiras. Refírome de verdade, porque foi unplug porque quedaron sen luz na casa, dúas celas. Pero en resumo, que foi un pouco caótico este ano. E xa vos digo, tamén moitas veces eu creo que tamén todo o trallo do primeiro ano reflectiu un pouco incluso a nivel saúde mental ou agotamento mental. Non quise banalizar con isto, pero o último tramo do ano tamén foi máis complicado neste aspecto. A pesar de que xa vos digo moito cariño tamén o de youtubeiras, mira, de que non o mencionara. O do Atrápame se podes, a verdade que tamén chegou moita xente polo Atrápame se podes, sobre todo en Twitch. En fin, que espero do 2022? Pois aí vai os plans. De momento retomaremos o podcast original, o que xa tiñamos na canle de YouTube de Radio Coruña Cadena Ser, que este ano imos levar a Twitch, e logo aos diferentes formatos como YouTube, Fibox, Spotify, todo isto. E que seguiremos, pois non tan pegados a actualidades, non facendo repaso a xogos que nos dixeron cousas ou nos motivaron ao longo do tempo. Estamos preparando un segundo podcast que, pois, vai ser un pouco máis de nicho, porque neste caso sí que vai ser un podcast no que teñamos amplos coñecementos. E falta darlle unha pensada ao que imos facer no YouTube e no Twitch. Unha cousa que segura é que vai baixar o volume de vídeos. Falamos de que no primeiro semestre estamos casi a 2-3 vídeos por semana, e sumadelle as retransmisións do Twitch que logo iban colgadas ao propio YouTube, como outros vídeos separados. Así que ese volume creo que imos baixalo un pouco e facer un pouco o que fixemos co documental. Preparar un tema con bastante mimo, sacar un vídeo con calma, máis traballado e dicirvos, este vídeo mes que imos sacar, pasádevos porque creemos que vai estar interesante. Ainda que de primeiras non vos poda chamar o tema moito, creemos que como imos contar, pois vai ser de maneira máis atractiva, que sempre creo que vai haber algo interesante, porque ao final xa sabedes que estamos falando de cultura. Ala, chupitos, se dixen videoxogos, cultura. Bien. E no Twitch o único que sei que volverán os directos musicais, tanto con música e videoxogos como con música en xeral, do que pidades. Volverán as partidas con Bosco, está o podcast que comentamos. E gustaríame traer este ano máis xente. Igual non xente vencella directamente co videoxogo, pero para mirar un pouco cal é a súa relación co medio, ou incluso que facerles descubrir un novo amor polo videoxogo que non sabían que estaba aí. E con iso, igual sumando algún xogo como algún reto, como algún xogo difícil que temos pendiente, por exemplo, Sonic Unleashed, a última fase, que é difícil de intentar pasar en directo, polo menos a frustración compártese ou é peor. E nada, o dito, graciñas por este ano, polo acompañamento. Xa sabedes que o mellor algoritmo de búsqueda para contido en galego sodes vos. Compartide, recomendade a quen creades que pode ser interesante, porque xa vos digo, os algoritmos de Google, de TikTok e todo isto non entenden galego, así que neste caso temos que delegar en vos, en ti que estás vendo este vídeo, para que compartades todo o contido galego que é de interese. Vos axudades un montón a toda a xente que está facendo contido, sexa no Pod Galego, no Galego Tube, no Twitch en galego, así que nunca está mal recordar que neste caso vos como espectadores pois sempre podes axudar un pouquiño máis do que nos está axudando Google. Digo Google agora porque estamos en YouTube, pero xa sabedes, todas as plataformas en xeral. E nada, non me quero olvidar de agradecer eso, xa dixen, Museo do Videoxogo, a revista Morcego, toda a xente de Twitch en galego, así en xeral, quen estivo dando máis a turra en recuncho, xa sabe máis quen é. A toda a xente que colaborou no podcast, outra vez, a Podgalego, Galego Tube. Non me quero olvidar de algunhas desas movidoras de videoxogo que facilitaron chaves para poder xogar en xogos e poder analizalos dunha maneira que igual non nos planteábamos. Estou falando de Flying Beast Labs, de Sega, do creador do Boy Beats Wall, que non me lembro agora o nome, e dous outros xogos que fixemos a comezo desta pretempada. E agora sí, anuncio final, que non o dixen. Lembrade, mañá 1 de xaneiro de 2022 estaremos no Twitch co concerto de Aninovo xogando Beatles Rock Band sen cancións descargables, e o 4 faremos un trivial recuncheiro con premios, entre eles, como vos dicía, pois mira, o Magic Twins de Flying Beast Lads, o Sonic Sega All Stars Racing, sí, ese, o Hollow Knight, e tamén unha camisola da tenda recuncheira. Que tamén abrimos unha tenda, non me lembraba, ves? Así que nada, tamén pasade polo Twitter, que tamén aí tedes un chío no que estamos sorteando un Horizon Zero Dawn para PC. Así que pasadevos polo Twitter. Digo sorteo ao final para que vexades que hai recompensas, aguantades a turra. Non hai turras en recompensa, isto vai así. Os dito, coidadevos, que teñades o mellor arranque de ano posible,
e vémonos aquí no recuncho, agora sen golpear o micro. Vémonos aquí no recuncho este ano 2022. Apertas.